Ola, boas noites, como están? Benvidos un día máis a Faradoiro. O noso debate arranca, como sempre, cun saúdo a todas aquelas persoas que nos seguen a través dos diferentes diais de Radio Bradoiro. Oxe, como cada xoves, temos connosco a tres deputados autonómicos cos que falaremos de cuestións como as obras do AVE que acumulan un atraso de ata cinco anos. Deses traballos non quixo falar hoxe a ministra de Fomento que durante unha visita a Galicia achegouse a Valga onde onte fareceron tres homes cando o coche no que viaxaban foi arrolado por un tren nun paso a nivel. No programa de hoxe tamén nos faremos eco do compromiso do presidente Tauriño para acabar coa figura do alcalde promotor e da polémica sobre o voto emigrante e o crecemento dos censos electorais de cara aos comicios do 27 de maio. Se queda tempo, falaremos tamén das listas de espera da Sanidade Pública Galega. Hoxe temos con nosco no plato de Correo Televisión a Alejandro Gómez Alonso, que é deputado do PPDG. De boas noites. Hola, boas noites. Benvido. Carlos Emerich, deputado do BNG, boa noite. Ola, boa noite. José Manuel Laje, deputado do PSO de Gapesoe, boa noite. Ola, boa noite. E Carlos Luis Rodríguez, compañero do Grupo Correo Gallego, redactor xefe de opinión del Correo, boa noite. Que tal? Benvidos todos a Faradoiro e comezamos. Hai xa 15 anos se comenzaba a operar a alta velocidade ferroviaria entre Madrid e Sevilla e Galicia segue esperando polo AVE. Os técnicos sinalan que o máis razoable é pensar no horizonte do ano 2015 para viaxar a capital de España. Señores deputados, que pasa coas obras do AVE? Vou comenzar, se me permiten, por o señor Laje. Ben, eu diría que os retrasos que se acumulan, en primeiro lugar, obedecen a falta de compromiso que tuvo o Goberno Popular eh, no Estado e o Goberno de Galicia presidido por, por Fraga, que, bueno, lóxicamente, os retrasos non son achacables a unha acción do Executivo que cero nos últimos dous ou tres anos os gobernos socialistas teñen un claro compromiso coa chegada da AVE Galicia e eu creo que o que temos que poñer de manifesto é pois a implementación de recursos dende o ano 2004 ata hoxe que supón, por poñer un exemplo solo, que de Santiago a Ourense, estean pois todo lo, todo o que son os diferentes tramos en funcionamento, é dicir en marcha, eh salvo, bueno, o subtramo do que se leva falando en moitas ocasións que é o que a mina de Sarrabal. Bueno, eu creo que o que temos é que ter un compromiso do conxunto das organizacións políticas e sociais para que o AVE sea unha prioridade, tal como ten manifestado xa o presidente da Xunta, e nesa línea eu creo que o goberno de Galicia está a traballar ben, dicir, facendo un seguimento claro dos, dos plazos e mantendo un diálogo permanente con o Ministerio de Fomento, e creo que por parte do goberno de España pois, están dando respostas. A todos nos gustaría que o AVE hoxe fose unha realidade, Eu só quero recordar que na campaña de Autonómicas de 2005 xa se podía ver nos cines de Galicia como AVE xa chegara. Entón, agora, me choca moito eh, ver como eh, resulta que organizacións políticas que tiveron responsabilidades de goberno como é o Partido Popular, dice que o AVE non, non, non chegou. Claro, non chegou cando eles previamente xa decían que era unha realidade. Incluso se podía ver nos cines. Eu creo que hai que fuxir da demagosia e, e, cando menos, temos que establecer un claro compromiso de país. Sin dúbida ninguna, temos que falar eh, do AVE do Eixo Atlántico e temos que falar da conexión ca meseta. E aí, pois, non sempre os gobernos estuveron dilixentes, non sempre se actuou eh, con coherencia e non sempre se actuou con rigor, e eu creo que o que temos é que mirar para adiante, porque se miramos cara atrás, o que faremos é votar, eh, pois, bueno, lixo en riba eh, daqueles que tiveron responsabilidades e non foron capaces de quitarlas adiante. Se eu creo que hoxe hai un goberno responsable en Galicia e un goberno corresponsable eh, no Estado que está a facer o correcto e que vai a posibilitar que a Galicia chegue o ave. Señor Emerich, como ve vostede? Bueno, vamos ver, eu creo que todo é moi previsible, non? O PSOE voto a culpo PP, supoño que cando fale Alejandro votará a culpo PSOE, eh, falarán uns e outros orzamentos históricos, etc. O que me pergunto é, xa que falamos do AVE e da conexión ferroviária con Madrid, que por certo é o que parece que nos debe preocupar a todos, eu aí tamén discrepo, pero eu sempre digo o mesmo, eh, a finais deste ano xa vai estar operativa a conexión de alta velocidade entre Madrid e Valladolid, supoño que aí puso especial empeño a Aznar, porque, bueno, querería ir pasar os fins de semana a casa, non? Agora, bueno, vai a Estados Unidos eh, a dar conferencias por aí. Claro, eu o que me pregunto é, eh, por que non empezamos o AVE a Madrid por Galiza? porque se cadra estaríamos en Valladolid, pero xa teríamos o okay, que o tramo galego feito, xa teríamos eh, conectadas as cidades galegas entre sí. Bueno, é unha forma distinta de ver as cousas, é a forma de ver as cousas do BNG. Claro, cando se ven desde o centro, como ven PP e PSOE, pois din, o AVE vai chegar a Galicia, por que non o vemos de Galicia decimos, a ver cando chega o AVE a Madrid? Pero polo camiño, xa vamos nos arranxando o noso, porque non é só chegar a Madrid, é tamén conectar as nosas cidades e atender a rede interior de Galiza que eu creo que é o final o que nos preocupa a maioría, polo menos polo que se refiere ao tránsito e ao tráfico e a demanda máis, máis numerosa. E claro, eu eh, podo estar de acordo co que di o compañeiro do PSOE cando fala da falta de compromiso dos gobernos do Partido Popular, pois sí, eu sufrino directamente, estaba ali de deputado, non? Pero, ben, eh, os orzamentos que temos agora tampouco se executan na súa totalidade e hai que lembrar, o se que está a ministra Eiki, que supoño que máis que dar o pesa, meterá que dar explicacións en valga de por qué seguen pasos a nivel funcionando como que temos en valga e outros casi 300 máis en Galiza, 244 nas mesmas, nas mesmas condicións, o que tamén podería explicar é como en todos estes anos no ferrocarril galego na liña de alta velocidade en Galiza gastouse menos, pero bastante menos, que na conexión entre Córdoba e Málaga. algúns interesaba lle Valladolid, a outros interesa lle conectar Córdoba con Málaga e Galiza pois seguirá esperando, claro. Señor Gómez Alonso. Pois pues o tema eh, non é botarse as culpas uns aos os outros. Se desde fai tres anos goberno o Partido Socialista de Madrid, Pois habrá que facer balanzo do que fai o Partido Socialista en Madrid respecto ás liñas de alta velocidade en Galicia. O balanzo despois de tres anos é que en Galicia, de preto de 950 km de liñas AVE, que, por certo, eh, foron votadas no Congreso dos Diputados o seu plazo de finalización. De de incluso, pois, o señor Almeich era diputado daquela. Pois, deses 950 kilómetros que estaban planificados de liñas AVE para Galicia, pois, hai preto de 700 kilómetros que están paralizados. Tan solo dende Olmedo a Orense hai 300 kilómetros nos cales non hai, pois xa non vamos a decir un kilómetro, un só metro de execución de AVE en Galicia. Se vemos eh, procedimentalmente cal é o estado do AVE en Galicia, pois resulta que o 65% do noso AVE deses 950 kilómetros pois atopase en fases de estudio ou redacción de proxectos se nos paramos a analizar pois cal é o estado constructivo das distintas liñas, pois para falar máis das que afectan a Santiago, o eixo atlántico. O eixo atlántico ten unha longitude total de 212 km. Pois dese eixo atlántico tan solo está en servicio, pero non para liñas sabe, senón para liñas convencionais 32 km. Eu lle pregunto os composteláns e mesmos dirigentes políticos desta cidade, saben cando vai estar en servicio a estación intermodal de Santiago de Compostela, porque claro, aquí falamos eh, moito de plazos de finalización de AVE, pero o AVE ten que chegar a unha estación intermodal. En Galicia, ninguna das cidades receptoras do AVE ten data de finalización para posta en servicio das súas estacións intermodais. E claro, se xa nos pomos a falar pois, pues, de outros treitos tan importantes como é Santiago Orense, Orense Vigo, pois pues, no Santiago Orense, estáse a executar simple e sencillamente a plataforma nin se licitou a vía, nin se licitou a, a señalización, nin a electrificación, nin os sistemas de telecomunicacións. É dicir que o AVE en Galicia non vai a chegar no 2012-2013 como agora se aferran os dirigentes socialistas. O AVE en Galicia vai a chegar a partir do 2015. Eso implica que os galegos vamos a ser receptores, xa non do AVE de terceira xeración que foi o que votamos todos no Parlamento de Galicia, no Congreso, no Senado. Vamos a ser os receptores do AVE de quinta xeneración. Mentre que en noutras comunidades, fomento, pois eh, non só non é que execute obras, senón que xa as pon en servicio. O 58% do AVE a Málaga xa está en servicio. Foi inaugurado no mes de decembro de 2006. Por lo tanto, os agravios comparativos pois, están aí. E non se trata de votarnos a culpa os uns aos outros, pero o Partido Popular responderemos hasta 2004 das nosas xestións en torno a AVE e o Partido Socialista responderá hasta 2007. Carlos Luís. Mm, eu creo que sería un exercicio estéreo entrar no, no, reparto de, de culpas, cansaríamos a xente que nos está, que nos está vendo. Eu, eu quixera facer unha reflexión histórica porque dame, dame a impresión de que estáse repetindo un pouco unha, unha circunstancia que xa vivimos coas autovías. Eu quero lembrar que eh, sobre as autovías houve un tremendo debate de plazos, de execucións, de licitacións, bueno, que durou bastante tempo, e durou hasta que, eh, en eso tamén habería que repartir os méritos, aquí estamos repartindo as culpas, eh, en este caso teríamos que repartir os méritos, hasta que o goberno galego e o goberno socialista de entón, onde, por certo, estaba estaba o actual presidente da Xunta na Secretaría de Estado, decidiron establecer un convenio. É dicir, un convenio que puxera eh, remate o debate, o debate político e cambiara un pouco de tercio. Bueno, ese convenio firmouse, ese convenio foi un éxito e aínda que houbo despois retrasos, foron sempre retrasos técnicos, pero de alguna maneira as autovías convertíronse xa non nun asunto de goberno, sino nun asunto de Estado. Mm, eu non sei, eu modestamente propoñería que esa fórmula que tanto éxito que tanto éxito tivo daquela, e que venceu resistencias de ambas as dúas partes, porque tanto no goberno socialista de entón como no Partido Popular nas áreas centrales do Partido Popular había moitas reticencias. O, houve un proxecto que todos lembramos dunha, dunha soia autovía que despois se desdoblaba, etc. Bueno, houve unha, unha tremenda loita, loita política interna, pero houve tamén un frente galego, claro, que fixo posible o final que ese convenio se firmara, que tibera éxito e que hoxe teñamos as autovías. Non sei se eso sería posible neste momento, pero traigo a colación ese precedente histórico dun debate que foi moi semellante ao que temos agora e dunha solución que é moi diferente por desgracia a que non temos hoxe. Si, sí, a mereche. Si o que acontece é que eu creo que o tempo, sobre todo o tempo económico polo que se refire a afluencia de fondos europeos é diferente, non? Entón agora si sí que hai certa presa por varias razóns. Primeiro, eh, a fluencia de fondos europeos que co que se financiaron fundamentalmente esas infraestructuras, non as autovías, bueno, pois é moito menor porque polo alargamento da Unión Europea e, ademais, eses fondos europeos, se estamos falando, ademais, do horizonte de 2013, 2014, 2015, vanse, sa queda fora do actual período de programación, e, no caso de que cheguen, van ser fondos que non se van dedicar non polo menos esa orientación que vende Europa a infraestructuras físicas e non a outro tipo de, de investimentos, non? investimentos diríamos inmateriais, non outro tipo de, de redes. Entón, aí é onde, desde logo, o BNG está preocupado e por iso onte no Congreso a iniciativa do bloque bueno, pois aprobouse, eh, teño que felicitarme que fora por consenso non de todos os grupos, unha, unha moción non só referido a AVE, senón referida en xeral as comunicacións ferroviarias en Galiza, porque claro, non é unicamente o AVE, nin o Eixo Atlántico, nin a conexión con Madrid, senón a articulación interna de, de Galiza con déficits como que, bueno, pois os pasos a nivel como este que onte provocou a tragedia de, de Valga, non? E o problema é ese, é dicir, xa non é chegar tarde. Non sei se vamos chegar o AVE de quinta xeración ou vamos estar como en Star Trek no ano 2015 se cadra xa non fai falta vía, metémonos nunha cabina e nos teletransportamos, porque o paso que vamos se cadra iso pero mesmo que a tecnoloxía non avance tanto, vai haber cartos, e, des, e sobre todo, vai haber financiamento estatal, porque non é o Estado, fundamentalmente foi a Europa, para afrontar esas infraestructuras. Iso é o que a nos nos preocupa e o que a nos nos fai, desde logo, pois impulsar nos, nas diferentes institucións onde, onde traballamos e onde estamos, bueno, pois este apresuramento, non? é? e un pouco instar tamén o conxunto das forzas políticas e tamén o, o goberno español a que se tome isto en serio, polo menos tan en serio como se tomou o AVE a Cataluña, o AVE a Andalucía ou o que agora a conexión con Valladolid, polo menos tan en serio. Señor Gómez Alonso, teña pedido antes a palabra, logo José Manuel Laje. Eu penso que Carlos dou no, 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 no punto clave deste debate, non? É que en infraestructuras, e sobre todo nestas que son tan importantes para o desenvolvemento económico do de noso país, pois pues hai que facer un pacto de país. Eu penso que na historia política de Galicia xa se teñen reproducido estes pactos de país en materia de infraestructura. Se non mal recordo, no ano 89 houve un gran acordo parlamentario en materia de ferrocarris. 95. Ou 95, se non mal recordo. Iniciativa de Despois chegou eh, os famosos pactos para acordar os plazos do Plan Galicia, os investimentos do Plan Galicia, e ese foi un avance importante. Defendímolo no Congreso dos Diputados e defendímolo no Senado e tamén o ratificamos no Parlamento de Galicia. E por iso quero lembrar pois que dende que o Partido Popular está na oposición, é dicir, dende que non, non temos a responsabilidade de gobernar este país, hasta en catro ocasións levamos ofrecido no Parlamento de Galicia, cal, Galicia consensos en materia de infraestructuras. As catro veces foron rexeitadas. Ofrecimos consenso para pactar as emendas dos orzamentos xerais do Estado. Nos dixemos que as cantidades eran insuficientes para cumplir cos plazos de AVE ou cos novos plazos do AVE ou das autovías. Foi rexeitado. Pactamos ou ofrecimos consenso para pactar eses novos plazos, xa que todos temos constatado de que todas as obras en xeral teñen un retraso de tres anos. Foi novamente rexeitado. E así hasta outras dúas veces. Por lo tanto, eu considero que en materia de pactos e de consensos, pois por parte tanto dos nacionalistas como dos, socialistas, nestes momentos a pelota está no seu tellado, e polo tanto son eles os que teñen que mover a ficha e facer unha postura única de país. Bueno, eu creo que La... pactos e acordos eh, se poden facer moitos o que, o que hai que poñer de manifesto en primeiro lugar as diferentes formas de entender os compromisos que cada un establece co, coa ciudadanía e, e co país. Non? E, bueno, por poñer é decir, exemplos que eu creo que son moi, moi claros e moi evidentes. É dicir, se si falamos, por exemplo, do que o tramo Santiago Ourense, claro, que decir, aquí decir que a responsabilidade de todos está moi ben, pero cando o Partido Popular deixou o Goberno do Estado, é dicir, a inversión que se levaba a feito era de 4,9 millóns de euros. Dende o 2004... É dicir, o 2007 se levan invertidos por parte do Estado máis de 360 millóns de euros. Non orzamentados, que, é dicir, que eu eh, o que comentaba Carlos, pois eso solo pasa con este goberno en Madrid, en Santiago, en todos, que decir, os niveles de execución hai que procurar sempre que sean os máis altos e é certo que non sempre se executa o 100%, pero dito todo iso hai unha variación sustancial eh, bueno, todas as previsións apuntan a que durante o 2007 estea no que o eixo atlántico todos os tramos en obras decir, hai un pequeno, unha pequena dificultad en torno a un tramo que bueno, que afecta a Ría de Arousa, é decir, unha cuestión concreta dun, dunha declaración de impacto ambiental. Eso por unha banda. Por outra banda, o que é Santiago Ourense, que tamén é importante e relevante, con, todas as, con todos os tramos en obras, salvo un caso concreto que, que o da mina eh, de Sarrabal, que está continuamente no debate político, pero que ven a ser un tramo concreto, pequeno, importante, pero pequeno, eh? importante pero pequeno, bueno, temos que ser catastrofistas, non, eu creo que temos que exercer un compromiso claro co país, temos que exercer un compromiso claro con Galicia e, polo tanto, que esas obras estean en marcha, bueno, eu creo que é un bo apunte, creo que é un bo dato e creo que é indicativo de que existe compromiso, por que? Porque eso levou consigo recursos. E non sei se os orzamentos do Estado lle darán satisfacción a todo o mundo. Desde logo, decir, cando os orzamentos do Estado en materia de inversións son o doble do que eran na etapa anterior significa algo, non estamos a falar do IPC, non estamos a falar que de algo automático, significa que cando un establece eh, determinados orzamentos, establece compromisos e prioridades. Non sei se tanto máis ou menos como que sucede noutro, noutras partes de España. É evidente que decir eso pois, pues, bueno, pode levar a equívocos. Habría que ver como estaba a situación, se si estudo informativo, se si redación de proxeto, en que plano estaba cada infraestructura e cada infraestructura pues, ten unhas peculiaridades. Desde logo, eu creo que máis que entrar seguramente é decir, en comparativas que son difíciles de facer, se si se queren facer con rigor, o que hai que establecer primeiro? Non calendarios imposibles, sino realidades. Eu creo que, sinceramente, os ciudadanos, cando se díce que vai estar no 2009, no 2010 ou no 2011, unha infraestructura non están pensando que o 1 de xaneiro entre en funcionamento ou o 14 de marzo. Non. están descritos absolutamente. Non, de de decir, seamos, si seamos sinceros. Se seferos. absolutamente claro, descritos. Pero... Entón, eu creo que aí... Non é unha crítica temos... peso, digo no, en xeral, porque aquí... Non, eu non estou facendo e... crítica ni aí. Sí, estou facendo unha, unha antes... reflexión que eu creo que, primeiro, non estaríamos cos pés na terra se si non fóramos conscientes de que, precisamente, de que os cidadáns non creen os plazos. Agora ben, Arremato creo que, dito todo iso, eso non quita eh, de que os que temos unha responsabilidade, neste momento temos a responsabilidade de gobernar do Partido Socialista, se estean implementando recursos e se estean ponendo recursos nos orzamentos do Estado, para que? Para que sexa esa unha realidade ahora o ave que antes non foi. E eu creo que eso é a diferencia sustancial. A uns lle gustará máis que se diga, pois pues, ten que ser no 2011. Bueno, pois pues, señores, si en febreiro de 2012 ninguén se vai a rasgar as vestiduras. Vale. A, cuestión é que haxa compromisos concretos. 30 segundos, señor Gómez Alonso, que teño que sí. introducir unha enquisa. Nada, como falou de Santiago Orense e, eh, e eh, do Eixo Atlántico, señor Laje, e eh, do Partido Socialista, e o presidente... Ademais, mal un dato. Son 249,7 kilómetros, son 212, como dixo inicialmente. Pois, pues perfecto. Pois, como o señor Laje do Partido Socialista, o presidente da xunta do Partido Socialista, pois, sería bo que este consello de o señor Tauriño, porque levamos daza oito meses, Messi e outro tamén, no calo presidente da xunta, pois, según o ano, según o mes e según as circunstancias, nos di que Ourense Santiago vai estar no 2007, despois nos di que no 2008, despois nos di que no 2009, polo tanto, os que primeiro teñen que exercer esa responsabilidade de dar a información concreta e veraz, O que da xunta é o primeiro comprometido enter... con Galicia e con que o AVE, con que AVE pero, entre en funcionamento. Pero, o sea, que non... A si ver, remate. Entonces, que ten que rematar con este confusionismo o propio presidente da xunta de Galicia. Evidentemente, se no Parlamento non temos un mecanismo de control de seguimento das obras, pois pues evidentemente temos lo que facer vía BOE e vía seguimiento dos procedimientos administrativos, pero que en inventa os plazos aquí o señor Tauriño, non é o Partido Popular, e penso que tampouco o bloque nacionalista galego. O fío da visita que facía hoxe a Galicia a ministra de Fomento ás cámaras de Falado e los Airon a Rúa para preguntarlle aos cidadáns que lle pedirían a Magdalena Álvarez. Isto era o que nos contestaban. Ui, hai tantas cousiñas que facer. Primeiro, que melloren as nosas comunicaciones, por ferrocarril, xa non habermos das carreteiras. Que ah, non, que melloren porque melloraron en Andalucía fai moitos anos, en Galicia seguimos sin que que funcionen as pistas de toda Galicia. E eh, as autopistas terminalas dunha vez, a autopista do norte hai que terminala cando canto antes mellor, non? Eu creo que unha ministra que con Galicia ten moi pouco que ver. Pero saben como estamos en Galicia de Madrid. Entende, o que lle quero dicir, eles saben de sobra o que nós temos necesidade de moitas cousas. Pero como dependemos dun goberno central, que aquí xa, xa sabes o nacionalismo non existe ni nada, é mellor calar, que non quero entrar nese tema. O tren e as carreteras. E logo a vía rápida, que, bueno, a autovía que queren facer ahora que a vía da alta capacidade de barbanza, que non se xa de pago porque senón todo o mundo vai pola carretera bella. Tantas cousas que é mellor non dicir nada. Un pouco de todo, mellorar o que o que están facendo, iso desde logo. Pois o ave, O ave xa, dunha, dunha vez. Isto que nos den os, os talgos que, que non quere ninguén, inda que se xan de moita velocidade, pero non, o cambio de vía internacional como os demais, como os demais zoas. Eso é mínimo. Penso que non pediría nada novo porque únicamente carrega arregla carreteras secundarias que vai un, parece que vai saltando a comba. Iso sí, pero despois sus carreteras penso que estamos ben. Bueno, o ave que o fagan canto podan. Canto primeiro, mellor. Se sabemos como va a cousa de Estado, que nunca se apura moito. Que dimita. Si, si pode ser así, que dimita. Porque a verdad que o está facendo bastante mal con Galiza. Ou eso me parece. Eu creo que o mellor que podía facer é de deixalo. Que se poña outro que sepa. Xa non falo de ave, de infraestructuras, en fin. Eu creo que está todo. Desde que ela entrou, queda prácticamente todo por facer que dimita, dicía o último dos nosos enquisados, suma se esa petición, Carlos Luis por exemplo, que non nos coitei aí un ratiño. No, no, sería unha desgracia para os informadores porque nos privaría dun, dun motivo recurrente de comentarios e de, e de críticas, non, que non dimita, que non dimita. Se dedica, nos, nos deixaría orfos, non O, o, que sí, o que sí aprecio aí é que, que a xente ten unha, unha tremenda discusión, unha tremenda confusión, perdón, entre as competencias de cada sí. administración. Sí. Eso o é tío, tremendo. Tío, tío. E despois de tantos anos, ainda síguenlle pedindo a unha ministra que arranxe unhas, unhas carreteras comarcais. Eso é tremendo. Con algún comentario, Carlos? Bueno, creo que a enquisa, non sendo científica, porque é o micrófono á rúa, pero é bastante expresiva do que creo que é un estado de, de opinión bastante xeral, non? de que Madalena Álvarez, a pesar dos seus devanceiros galegos, creo que de Folgoso do Caurel ou de por aí, bueno, moito que ver con Galiza, como decía o primeiro ou o segundo entrevistado, non ten. Desde logo, moito por Galiza non se preocupa. Eu creo que debería ser, eh, por menos así está traballando o Bloque Nacionalista Galego, preocupación do goberno galego eh, presionar, presionar para que ese compromiso, xa o sea, que non vai ser pola vía sentimental, creo que aquí sentimentalmente pouco podemos esperar de ninguén, non? Que, que seña pola vía da presión política. Entón, bueno, nos, niso, niso, estamos e eh, esperamos tamén que os socios de goberno pois eh, traballen na mesma, na mesma onda. Laje, medio sí. minuto. No, simplemente decir que eu creo que é evidente que os socios, como decía Carlos, pois non só está na tarefa de, de traballar conxuntamente co goberno do Estado, sino co propio presidente da Xunta, que decir, creo que é o principal valedor e neste caso ademais o señor Touriño está creo que traballando arreo non só para que o AVE chegue en condicións a Galicia, sino para que o conxunto de infraestructuras que dependen do Estado pois eh, se fagan de xeito aceitado e ademais nos prazos nos prazos que se manexan de xeito razonable. Por lo tanto, eu creo que o que temos é que tamén facer unha reflexión, que a mí me gustaba moito o que comentaba Carlos Luis por, un, por unha cuestión que nos debería de facer reflexionar a todos os que estamos na política. Os cidadáns, despois de vinte tantos anos, sin, sin saber se si aquel que se ocupa da carretera secundaria é a diputación ou se si é o ministro non? ou a ministra. Bueno, creo que pedían que as vías non foran de peaxe, decir, decirlle lógicamente que o goberno de Galicia non vai a facer ninguna vía de, con ningunha autovía, ninguna vía rápida de pease como podían facer outros gobernos e que eu creo que vamos a ter casi 200 km de autovía con este novo goberno de Galicia. Outros 30 segundos para o señor Gómez Alonso e ímonos a publicidade. Pois nada, decir que se volva para Andalucía porque xa todo os investimentos principais de fomento mandos para Andalucía foi conselleira de obras públicas e supoño que estará preparándose o seu retorno. No pois porque... de facenda, pero bueno. Pois pues de facenda, bueno, pois pues agora vai para obras públicas perfectamente que se está allanando moi ben o terreno, pero Magdalena Álvarez a súa lista de agravios con Galicia non só é con o co Partido Popular, cando estábamos non na xunta. Hai que recordar o último que lle fixo o seu compañero de partido, o señor Caballero. Todos lembramos que el eh, comprometeu a súa candidatura a que chegara o AVE a Vigo. Pois a resposta da señora ministra é que se dimite problema del. Polo tanto, Magdalena Álvarez dalle a todos eh, sin cortarse. Imos facer unha pequenísima pausa para a publicidade. Volvemos de seguido en Faladoiro. Estamos xa de volta en Faradoiro, hoxe cos deputados autonómicos Carlos Aimerich, Alejandro Gómez Alonso e José Manuel Laje. Estábamos a falar das obras do AVE e eu quería cambiar xa de argumento porque temos bastantes temas en riba da mesa e non podemos perder moito tempo. Onten o no Parlamento Galego, o presidente Tourinho, aseguraba que chegou o momento de rematar coa figura do alcalde promotor, que esa figura xa pasou á historia. Hoxe, o líder do PP de Galberto Núñez Feijo instaba aos socialistas a que lexislen calquera ampliación da lei de incompatibilidade para cargos públicos locais. Que lles parece a vostedes ese debate? Como ven, vou lles pedir brevidade nas intervencións, por favor, para poder tocar máis temas. O señor Gómez Alonso. Pois dicir que a postura que está mantendo o presidente do Partido Popular é correcta. É sorprendente a postura do señor presidente da Xunta de Galicia, que fala de que non quere alcaldes promotores, e resulta que o seu candidato á alcaldía de Bande, pois, non é que só sea promotor dunha empresa, é que ten nove empresas dedicadas á promoción a inmobiliaria no concello ou no seu ámbito de competencia onde traballe. Por lo tanto, neste debate hai que ser rigurosos e tampouco se pode caer no simplismo político de asociar eh pois o que é construtor ou promotor con corrupción. Iso tampouco se pode chegar a ese simplismo e tampouco se pode chegar a esta campaña que se está organizando no do goberno, pois para desprestixar o Partido Popular por todos os frentes e por todas as bandas, porque aquí problemas hai nos en todos os partidos políticos. Por lo tanto, asociar promotor a corrupción ou corrupción co Partido Popular pois pues, é un exercicio de simplismo político no cal evidentemente pois eh nos rexeitamos, eh nos denunciaremos e pomémolo en riba da mesa dos medios de comunicación outros casos que dan, pois para que a opinión pública contraste e teña unha valoración clara de cal é a situación da política urbanística eh no noso país. A Emericha te decía que en todos, en no, todos... No, vamos a ver, é que no bloque non se dan esas casos. Eu entendo que no Partido Popular temos o caso de Arteixo, onde o señor Pose, pois, efectivamente, non o descubriu mentre era alcalde, xa viña de antes, dedicabas a outras empresas, pero, bueno, outro tipo de industrias, pero, bueno, descubriu as meles nun da, da promoción urbanística, en San Sensio, bueno, que decir, de Telmo Martín, en Arbo, pois, de toda a familia, non? do alcalde do Partido Popular, tamén bueno, un emporio agora da construcción, en Salceda de Caselas, parece que tamén ten intereses, pero efectivamente temos o alcalde de Cambre, que parece que vai ser do PSOE, e que vai ser candidato despois de algún problema dentro do partido, excisión por medio, relacionadas todas, por certo, co urbanismo, temos o de Bande, tivemos antes o, o caso de Francisco Vázquez na Coruña, coa familia directamente interesada non en negocios deste tipo, Claro, eu creo que aquí hai, eh, en fin, unha competición entre PP e PSOE na que o bloque francamente non participa. Nos, xa digo, non, non, é que é certo, nos aí non estamos. E perso que é un falso debate decir alcaldes promotores. Non, mire, o problema é que non é que o alcalde sexa promotor, que pode ser un problema. Eu, no meu concello hai un alcalde que non é promotor, Pero claro, se ese alcalde ten terrenos e participa directamente na adopción de decisión relativas á recalificación urbanística deses terrenos, a mí pouco me importa que se sea promotor, cando está actuando. Non? Hai instrumentos legais para actuar contra este tipo de actuacións, cando se agacha un, un, un borrador de plan xeral nunha gaveta e só coñecen determinadas persoas que van comprando, caso de Nigrán, terrenos que saben que van ser recalificados, bueno, pois pues aí hai un problema, non? É dame igual que o alcalde se promotor ou non. Cando, eh, eh, por exemplo, se actúa dunha forma arbitraria en todo o que é eh, a, actuación, a actuación urbanística, se diferencia entre amigo e enemigo, se presentan planos erais que saben es alcaldes positivamente que non van ser aprobados porque interesa máis seguir cunhas normas subsidiarias de hai 20 anos que deixan non? manga ancha para facer o que o alcalde e os seus amigos se lle pon eh, digamos no, na cabeza eu creo que o problema é ese en a lei, como digo, hai instrumentos para actuar tanto na legislación administrativa onde hai unha irregulación xa non de incompatibilidade senón de causas de abstención e de causas de recusación para impedir que se produce esa colusión de intereses, pero tamén na legislación penal, ben o tráfico de influencias, información privilexiada ou directamente prevaricación. Este eu creo que é o problema. O resto, pois é unha competición na que está en PP e PSOE que nos, a verdade, ollamos o principio con interese. Xa empezamos a aborrecernos... Era como Non, eh, con crecente, e eh, con crecente, iba a decir cansancio, algo máis grave, non? Porque que estean ponendo ventilador todo o día, uns e outros, ala eles, se ese o debate político que queren transmitir á ciudadanía, penso que é un debate bastante pobre. Señor Laje, vale, a ver se si é un pouco máis breve que o señor Eimerito. Pues simplemente, primeiro, decir, a mí me gustaría decir aos cidadanos que a política non é corrupción. ¿eh? En primeiro lugar, eu creo que hai que desterrar esa idea, entre outras cousas, porque a política é o reflexo da sociedade e ¿eh? en cada concello tamén. ¿eh? Pode haber casos aillados, casos concretos, ¿eh? nos que eso é así. Ahora, Eu o que non vou a compartir nunca é a idea daqueles que demonizan a política e fan da política un elemento sucio. A política é un instrumento, de momento, o que temos e o mellor instrumento que temos para ordenar a vida dos cidadáns e ordenar os servicios, en definitiva, para que vivamos. Segunda cuestión, o presidente da Xunta, o señor Tourinho, o que estableceu foi un compromiso en torno á ética e ao urbanismo. Eu non creo que se trate de entrar a falar de que na regulamentación, na normativa que hai en torno ás incompatibilidades dos cargos públicos, teña que decir que un si ten, si é promotor ou é constructor. Non. Eu creo que hai algo que é superior a todo iso, que é o compromiso que establecen as formacións políticas. E aquí se falou de moitos casos, É decir, poderíamos entrar, eu tamén podría entrar a falar de outros casos, eu non vou a polemizar eh, co señor Aymerich, porque creo que ademais non ten eh, moito sentido, é sí, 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 que ten, creo que non ten, que ten sentido... caso do BNG? Bueno, eu podría falar do Concellero de Urbanismo de Pontedeume, por poñerlle un exemplo, e se quere lle podo poñer algún outro, no, e... Pase e, en e non sei que pois o Uruguay, mismo no? que cando ti, Carlos... Eh, faz alusión a Francisco Vázquez e a súa familia que, é decir, cando un algo ten que probar as cousas é decir, o que, o que, o que asuda O que axuda a ensuciar a política É precisamente as insinuacións É dicir, eu non podo non, non, Defender non, en política A insinuación, non a defendín non, nunca perdoa, Con perdoa. ninguna organización política E con Vamos ninguna a ver, persona Eu cando falo tanto, de Francisco Vázquez non estou insinuando nada Eu que digo que a muller é socia Era socia de empresas constructoras que actuaban na Coruña. Iso é Carlos, objetivamente certo. Sr. Francisco Vázquez, oxe non é alcalde da Coruña cando foi denunci auto denunciouse sí. co fiscal co fiscal no, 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 no García Maldonado, No Tribunal Superior de Justicia de Galicia. Sí. Bueno, supoño que ti Confías nas institucións e na justicia tamén Ou é que depende Quen a sea o fiscalía, suiz ou a, ou a fiscalía A fiscalía non é un poder independente Non, pero eu pregunto se si confías ou non no, por tanto, vamos a ver, eu cero, que che eu eu que quero Quero decir, desterrar a idea que te des de sociedade da política Hai tantas prazas de embaixadores Como para meter a tantos alcaldes que vai claro, quedar agora que, fora Eu creo que hai que fuxir das teimas que, te da, que teña cada un, digo sinceramente cero Creo, creo algún, que vamos se trata ver. de falar casos concretos Por poner un ejemplo Cambre, o señor Tonecho Antonio Varela Saavedra e constructor e promotor actúa outros concellos, pero bueno, esa é unha táctica coñecida ti actúas aquí, outro actúa no o meu si, si, sí, sí, é bella Mira, sabes, o pero o que, que che quero decir é que por que segue, segue sendo candidato? eu non podo, eu non podo, Carlos pero... eu non podo falar de mezclar todo, eh? como si mai como no. se si de calquera maneira se trata eu non podo aceptar que Alejandro Gómez Alonso representando o Partido Popular, claro. fale do urbanismo claro. e, de, e, da, e de que non teñemos que falar da corrupción na política e tal, claro, a política non é corrupta ahora ben, a mí non me poden decir que o caso de Gondomar non que collen alguén coas más na masa, eh, é igual que o caso dun señor que pode ser ou non ser promotor noutro concello pode deixar de selo Cero, oiga, pode un ter unha actividade a que sexa pero non por eso é es sucia. É un primeiro lugar, e o defendo tal como o creo. ¿no? Porque eso é así, quero dicir, non podemos defender a suciedade na política por ser política. Ahora, claro, decir, hai casos concretos, non somos todos iguales. Ese señor que colleron en Gondomar, decir, respondía a que pues, a unha forma de actuar, que non era só a Dalí, que hai compañeros teus que incluso sufriron, que decir, pues, o que sufriron, digamos, atentados, atentados na clave de que lle queimaron o coche, decir, naquel triángulo de Gondomar, de Nigrán, etc. etc. Por lo tanto, decir, o que establece o presidente de Asunto é un compromiso claro, un compromiso ético. E un compromiso ético é que un non se xa promotor e alcalde, porque, bueno, aí está o caso do alcalde de Arteixo, Quero decir, que creo que é un exemplo, claro. A ver, Carlos Luís. Pero remiteu a súa documentación fiscal, por lo tanto, se aquí estamos a falar de que a ética non está reñida coa tua profesión, está... non, non está reñida coa toa profesión, nin a política é sinónimo de corrupción, pois as túas propias verbas son contradictorias coa do señor presidente da Xunta no, de Galicia, xunta, pero... porque o código ético ten que dicir que dediques o que te dediques os cartos dos galegos hai que respetalos e non podes abusar deles e moito menos sí, meter a man o erario público si do teu Concello. Pero alcalde e promotor e alcalde o, ao mesmo tempo, o, desde logo, o, que decir, o non codi... só hai que selo, senón que tamén... Perdona, que o código o ético non implica facer prexuicios de determinadas actividades eh, profesionais da xente, implica unha actitude no personal, no unha actitude no personal e un compromiso casos evidente. Perdona, eh, o de licencias sendo alcalde y promotor. Pero se me permites es que acabe de, de falar. Remate, señor Gómez Alonso, que non me, me, no me deixa E eh, eh, que a, a código ético implica unha actitude personal de responsabilidade, pois pues, eh, ben, pois do, dun alcalde ou dun colectivo. Pero iso non vai, iso non vai. Suarteixo, su perdón, se estiña pero sendo no, promotor e alcalde ao mesmo tempo. A ver, déixelle rematar. Pero es que se non me deixas acabar, pero iso non vai asociado coa profesión dunha persona. Ademais recordarei che que polo momento a única alcaldesa inhabilitada por un tema urbanístico é a alcaldesa de Cabanas. E, por certo, xa que falamos de quen fai xogo sucio na política galega, pois mira, facedela vos, porque hasta queredes facela co bloque nacionalista galego, que son os vosos socios de goberno. A ver, Carlos a ver, antes Luis, antes de que lle responda. responda. Como responsable, claro. se non ve xogo sucio sacando de puente Carlos Luis Rodríguez, por favor, <laughs> o, o xornalista que temos na mesa. O pro, eh, eu creo que é un gran problema que haxe alcaldes promotores, pero é tremendamente peor que haxe promotores alcaldes. Eu, eu, hai casos en que no, teño a dúbida de si é un alcalde promotor ou un promotor alcalde. No? En canto, eu creo que ten que haber un compromiso dos partidos, eu estou de acordo contigo, un compromiso ético que mesmo exceda das, das, das incompatibilidades das incompatibilidades legais. A mí, nese sentido, hai dúas declaracións de dous alcaldes do Partido Popular concretamente, o de Arteixo e o de Ourense, que me deixaron mm, estupefactos, porque ambos os dous, ademais, en días sucesivos, dixeron, o meu comportamento admito que non é ético. E dito isto, cando un esperaba que dixera, e polo tanto dimito, non? polo tanto sigo. Non? É dicir, claro, é que iso sí que transmite unha imaxen eran dous eh, alcaldes para podían ser de Calqueira, Alejandro, non? pero claro, é que a consecuencia lógica de decir o meu comportamento non é ético é dimitir. Claro, se si ti a xente lle dis, o meu comportamento non é ético, e polo tanto, eu sigo facendo o mismo, aínda que sexa sin ética, claro, estamos dando unha imaxe tremenda. Eu creo que ademais, e remato, hai un hai un problema engadido que afecta aos grandes partidos, se cadra menos a ao partido de Carlos ou BNG porque porque aínda é, é é pequeno e non ten e non ten e non ten tanto poder como os outros. Bueno, bueno. creo que hai diferentes Deixémoslo principios, en, diferentes en valores, é bueno, vale unha claro. coherencia distinta, bueno, en fin. Pero en todo caso, a mí o que, o que sí me, me, me empeza a preocupar é que a veces as direccións dos partidos teñen pouco control do que pasa dentro. Eu creo que iso afecta tanto ao Partido Socialista como ao Partido Popular. É dicir, eu mm, admito a priori a boa fe do presidente da Xunta, a boa fé de, de Alberto Núñez Feijó, pero dáme a impresión de que a veces non controlan todo o que sucede dentro. E iso é preocupante cando se trata de establecer un, un código ético, non? Imos cambiar de asunto se lles parece, se lles parece ben, nesta, bec, nesta precampaña estás a falar do urbanismo, pero tamén do voto emigrante e do crecemento desproporcionado dos censos electorais. Hai uns días o socialista José Blanco propoñía que os emigrantes voten son as eleccións xerais e non nas autonómicas e nas municipais. Entre mentres, a Fiscalía da Audiencia Provincial de Lugo estudia se houve ilegalidade no censo de oficio de residentes nun xeriátrico e internos da presión de Bonxe no municipio de Outeiro de Rei. Un tema amplo, pido tamén outra vez brevidade, como ven vostedes, ambas as dúas cousas. Comezo polo señor Aymerich. Penso que xa non estamos no tempo de reflexionarse, non no tempo de resolver. Refírome a que levamos con este asunto xa desde hai tempo. Temos un censo de residentes ausentes inzado de irregularidades, de inscripcións duplicadas, de mortos eh, que votan ou de vivos que votan por eses mortos máis ben. E eh, eh, claro, representa 12% do corpo eleitoral galego, votando nunhas condicións que eu creo que se chegase aquí Jimmy Carter a supervisar as eleccións, anularías. <laughs> Cír, non, non, se Jimmy Carter vai a calquer país africano, a calquer país latinoamericano, e dín, mire, 12% do censo vota en condicións que non aseguran, nin que o voto seña secreto, nin persoal, nin libre. Tería que anular tamén as americanas claro, no, por suposto, é carter... Eimi... Claro, eh, esta é a primeira, esta é a primeira cuestión. Segunda cuestión. Eu creo que tamén é un debate que está na sociedade, Teremos que empezar a ver quen ten dereito a votar. Ten dereito a decidir quen é alcalde dunha vila unha persoa que nunca pisou esa vila, que nin siquiera naceu ali, porque pode ser neto de alguén que hai 100 anos marchou desa vila que non ten que sufrir os atascos, que non ten que pagar os impostos, que non sabe como se trata o lixo, nin como se eh, recicla, se, que se resanea de alguna forma a auga, eu creo que non. É máis, é lógico que haxe a persoas que teñen o dereito a decidir, por tanto son supercidadáns, en dous países diferentes, é dicir, que votan en Argentina, votan en Uruguai e tamén votan en Galiza eu creo que iso non ten ningún sentido. Eh, nos estamos desde o Bloque Nacionalista Galego, desde hai tempo, pero bueno, estamos eh, un pouco chamando a atención de que este a última oportunidade, a derradeira. Por qué? Porque eu creo que aínda estamos a tempo de aquí a Xerais de regular o voto emigrante. Agora, se chegamos a Xerais, seguramente xa con 400.000 eh, con 400 persoas inscritas nese censo, votando nestas condicións, sen que nada cambie, bueno, o que nos vai pedir a sociedade galega non é que se regule o voto emigrante, é que non voten. Eu creo que iso tampouco debe ser. Temos que regulalo, temos que canalizalo, pero o tempo esgotase. Por iso digo que a reflexión de, de, de Pepe Blanco pode estar ben, pero claro, se se nos remite a unha futura reforma constitucional, é como se di en rugby, unha patada a seguir, non? Botar o balón para diante e vamos a esperar outra legislatura. Non, mire, é que non temos tempo. Non podemos chegar a xerais nestas condicións, senón teremos que concluir desde o Bloque Nacionalista Galego lamentaríamos ter que facelo, que hai quen quere chegar a Xerais co colchón electoral que supón un voto facilmente manipulable. Por que facilmente manipulable? Señor Laje. Ben, eu, precisamente, a, a raíz dunha pregunta que fixo o señor Aymeritz no Parlamento Galego, non neste pleno, sino no pleno pasado, pois, bueno, quero destacar que o propio presidente de Asunto, o señor Emilio Pérez Tauriño, propuso un pacto ás tres forzas políticas, un pacto para impulsar un modelo que garantice o dereito dos emigrantes ao voto en urna. Bueno, eu creo que apostar por máis transparencia, apostar porque Galicia colla bandeira de algo que eu creo que, en fin, reúne a unanimidade de todas as forzas políticas, creo que é algo positivo. Por lo tanto, estamos a falar, como decía a sin dúda, de que podemos chegar ás eleccións xerais con casi 400.000 persoas do, no CERA. Primeiro, creo que é necesario unha depuración do CERA, sen dúbida ninguna. É necesario garantizar ese delito ao voto en urna e, polo tanto, eu creo que o traballo que podan facer as tres forzas políticas presentes no Parlamento de Galicia, eh, impulsadas, eh, tal como decía o presidente Tugriño, para tratar de levar a voz cantante no Estado, eu creo que é positivo e todo aquilo que aporta o Bloco Nacionalista Galego, todo aquilo que aporta o Partido Popular de Galicia e todo aquilo que aporta o Partido dos Socialistas de Galicia é positivo. As reflexións que se fan en torno ao dereito ao voto, eu creo que hai que considerálas pois, noutro escenario, lóxicamente, quer dizer, porque se non van a ser abordadas agora mesmo, bueno, hai un dereito ao voto, o que temos que garantizar que ese voto se transparente e se en urna. Se si iso non é así, se si iso non é así, pois, pues, lógicamente, eu creo que teremos eh, serias dificultades para abordar no ano que ven, no seguinte, nas seguintes convocatorias electorais, algo que está aí e que eu creo que foi o que provocou a reflexión que, que fixo José Blanco. Non? Esa reflexión eh, está empezando a ser compartida por amplias capas da sociedade Tú e, polo, tanto, e polo tanto, eu creo non? que temos que diferenciar o momento no que estamos, ese momento como decía antes, a raíz da pregunta de Imeritz no Parlamento, levou consigo, pois pues bueno, que creo que incluso ahora eh, se vai a poñer en marcha eh, unha especie de ponencia para, para liderar dentro do Parlamento de Galicia e dentro das tres forzas que se garantice ese voto en urna, e eu creo que é no que estamos, e ademais creo que eso é o que hai que facer, porque eu creo que é moi difícil que non coincidamos en que maior transparencia e depuración do cera pues, levará consigo maior credibilidade en torno ao voto emigrante. Eu creo que, creo que é fundamental e, ademais, creo que é fundamental en línea con que se aprobou no Congreso dos Diputados eh, a raíz dunha iniciativa que plantexou a, a compañera de, de Carlos Olaia, se non recordo mal, que foi acordado co Partido Socialista e co resto de forzas políticas e, ademais, que decía literalmente o objeto de que entre en vigor antes das próximas eleccións xerais. Non, cal... só o so voto en urna, eh? non ten ganas. Con, con cal... tamén cal... a regulación das campañas electorais no exterior sí, eh, e tamén eh, a... se votan que conten, é dicir, o que non pode ser é a quebrada proporcionalidade que supón que teñamos 300.000 votantes, por exemplo, que non contan claro, non, a hora de determinar cantos deputados nada, escolle Galicia. Non quitei claro. nada, poño, que decir, o que quero poñer no, en valor o acordo eh, pues que se son... chegou, non só en Galicia, sino no Congreso dos de Diputados, decir, a mí non me importa decirlo, todo o contrario, decir, o, o BNG levou unha, unha iniciativa e acordouse con outros grupos políticos e eu creo que eso pois, é salientable, nos estamos neso, o presidente Turiño está no, no mismo e eu creo que xa digo, a sociedade vai haber ben que cheguemos a ese acordo e que cheguemos ao acordo que permita que un emigrante vote en urna e que ese voto sea transparente e, polo tanto, que lle restemos que lle restemos incertidumbre a que está pasando que emigración. Porque, se non é así, tenemos que entrar noutros en debates que están aí, as reflexións que se fixeron, é dicir, pois, pues, responden tamén a algo, non? O señor Gómez Alonso. Eu, eh, primeiro, decirvos que en torno a este debate, pois, máis que manifestar a postura oficial do PP, vou a manifestarme pois dun xeito moi subxectivo, porque eu vivín hasta os 18 anos en México, miña familia vive en México, miña irmán vive en México, miñas primas e irmáns vive en México, polo tanto, eu vexo, pois, dende, dende a primeira persona. Eh, este debate ten tres cuestións, o quen, o como e o para quen. É dicir, eh, quen pode votar eh, estando fora de Galicia nas eleccións galegas? pois, eh, que eu va, hasta o momento, pois, chega hasta os netos dos galegos, non? A segunda xeración de galegos. E sobre isto quero facer unha reflexión. A xente que estamos fora, precisamente, se vivimos noutros países e que se queremos seguir mantendo a nosa nacionalidade española, pois é porque temos intención de voltar aquí ou, vemos, ou vimos continuamente aquí. Por lo tanto, temos intereses e temos as nosas vidas e as nosas rixes pois, no noso país, que neste caso é Galicia. Por lo tanto, limitar o para que, é dicir, ata onde podemos votar, neste caso serían as eleccións eh, xerais, como propón o señor Blanco, pois non me parece coerente nin insensato, Os que vivimos fora e temos familia fora, tamén queremos votar o noso alcalde, porque temos as nosas casas, temos os nosos intereses, e polo tanto tamén queremos decidir quen é a persona que vai a xestionar pois, o día a día do noso concello, ou, neste caso, da autonomía. Non? E, para rematar, o como, pois evidentemente que o como ten que ser en forna. E así como nos pedimos pactos polas infraestructuras, pois este pacto hai que facelo canto antes e arranxalo xa, porque francamente todo o rosario administrativo que hai que facer para voter, poder votar un alcalde en Galicia, pois francamente é insufrible. Sí, insufrible. Pero... Vamos ver, eu un... sou, pretexo, xo... sí, unha cousa moi breve. É lóxico que, por exemplo, porque aquí hai moita demagosia tamén, non? A nacionalidade, si, sí, bueno, pero nos casos de dobre nacionalidade, os tratados de dobre nacionalidade establecen, pois a nacionalidade tamén di a lei xeral de sanidade que a sanidade é universal. Pero claro, non se pode pretender que unha persoa que non reside en territorio do Estado español teña dereito a mesma carteira de servizos da sanidade que ten unha persoa que reside aquí. É lógico, non? Eu creo que o dereito de sufraxo ten que pasar o mesmo. Pero que se isto xa non depende nin de modificar a lei electoral, nin de modificar nin siquiera a Constitución. Depende de que hace a vontade de falar con Arxentina e decirle podemos cruzar os censos, porque supoño que os terán en soporte informático. Cruzando os censos veremos quen vota en Arxentina e que, por tanto, non debería tamén poder decidir aquí, o mesmo en Venezuela, etc. etc. Claro que senón, eh, francamente, hai quen está xogando con vantaxe. Que sucede? A nacionalidade manténse, Pero iso é a teoría da doble nacionalidade, o que non se pode exercer dereitos políticos simultaneamente en dous países. Igual que non se poden estar pagando, polo mesmo feito imponible, impostos en dous países. Pero iso é lógico. Entón, hai vontade de facelo ou isto hai quen está interesado en manter esta situación claramente irregular, porque isto obedece a un vacío legal. A un vacío legal. Porque, bueno, pensa que saca un beneficio actual ou pode tirar no futuro un, un beneficio. Claro, eu creo que esa é a situación e diso do o que temos que falar. Carlos Luis. Eh, eu quero traer aquí a colación unha, unha frase que para min define moi ben o que este problema e define tamén a solución. É de Jordi Pujol, cando se, se debatía nos primeiros tempos do seu goberno quen era catalán, quen non era, que tal, a mestizaxe que había naquele momento, dixo, é catalán quen vive e traballa en Cataluña. Eu creo que é unha definición perfecta. Eu asumo eh, no caso dos galegos, é galego quen vive e traballa en Galicia. Porque senón, e eu recollo tamén aquí outra frase dun bo amigo, que creo que actualmente está no, no, no Instituto Galego de Estatística, Antonio Izquierdo, o sociólogo que fala de que podemos correr o risco dunha democracia ausente, é dicir, que parte da nosa democracia, que parte desa soberanía está fora. E a min, sinceramente, non me valen os argumentos de tipo, de tipo sentimental. Eu creo que o, gran, o, o que está o que está no fondo deste problema é a confusión que hai entre sentimentos e dereitos políticos. Eu creo que eh, o vencello sentimental coa Díaz para Galega hai que mantelo sempre, con netos, con bisnetos, con, con eh, descendentes lonxanos e tal, pero estamos falando de dereitos políticos. En entonces eu creo que hai que diferenciar perfectamente as dúas cousas, eu creo que o erro de, de épocas pasadas foi confundilos e trasvasar o sentimento o dereito político. En definitiva é remato. O voto de emigración mmm, non é libre, eu creo que non é libre, desde logo non é directo e desde logo tampouco é secreto e por lo tanto eu creo que non reúne neste momento e aínda que se depure, eu vou a decirlo, sin sin ningún tipo de subterfuxos, eu non son partidario de ese voto tal como se está exercendo en ese momento, ainda que acepto tamén que o debate en este momento ten que ser depurar, depurar, eh, depurar o censo, depurar como se vote tal, pero a longo prazo eu comparto a reflexión de, de Pepe Blanco. Bueno, lado, 30 lado, segundos. Valente, sí, tendo claro, en conta que, foi ni en, ni en oficio, previa época, sí. Eh, que decir, en plena casi campaña electoral, non? Eu creo que, eu, bueno. Eu sor, alozo, sí. tan, solo, tan un matiz. Eh, e eh, cando dixen que va ser subjetivo é eh, porque o vivo en primeira persona, mm. pero non é para darlle sentimentalismo, pero poño xo exemplo dos que vivimos en México. Todos temos as nosas casas aquí, propiedades, que o que ti queiras. Non, ali non votamos, é que ali non temos eses dereitos políticos. E os que estamos ali despois de vivir uns certos anos, pois pues podemos optar a nacionalidade, neste caso, mexicana. Ne embargantes a nosa situación xurídica nese país é a de residentes, e os residentes non temos esa clase de dereitos políticos, nin siquiera para votar ali o alcalde onde vivimos. Por lo tanto, isto significa que se queremos seguir mantendo a nacionalidade española e que queremos seguir exercendo os nosos dereitos en España, en Galicia e no noso Concello. E iso hai que telo en conta. Señores, temos que deixarlo aquí, quedamos xa sen tempo no faladoiro. Moitísimas grazas, José Manuel Laje, Alejandro gracias. Gómez Alonso, Carlos Emeriche e Carlos Luis Rodríguez por estar hoxe con nos con Correo de Televisión. Nos volvemos mañá con un novo debate sobre a situación actual do galego. Será a partir das 10. Que pasen boa noite.